económica para seguir descargando máis bonos, se hai 5.000 sinergias, porque melloramos a calidade do paciente con este tipo de intervención. As que quieran asentarse en Galicia terá unha especificación de que porcentaxe de fondos para a reactivación da estrategia de innovación. É certo que xa estamos no 90%, cales son as características para poder optar a esos fondos europeos. Esta procesión. Realmente explicamos o contido de alcance dos problemas que afectan os de Feira, que está sufrindo o rural en España en 2012, que considerando as segundas doses de Moderna, iremos implementando o proceso económico da viticultura neste reserva de años. En definitiva, imos seguir traballando. Recordarán que compramos 7 robots, un para cada área sanitaria, chamado robot Da Vinci. Estamos xa traballando con eles, tiveron un investimento de 20,5 millóns de euros. Teñen unha serie de ventaxas evidentes desde o punto de vista quirúrxico, melloran a destreza das intervencións laparoscópicas, incrementan a precisión, facilitan movimentos do especialista. Para os pacientes, sen ninguna dúbida, lles dá maior seguridade, maior calidade, o que respecto aos hospitais, reducen o posoperatorio, dado que é unha laparoscopia de máxima eficacia. Pois ben, hai que suministrar material fungible, e para manter estes robots cirúrxicos imos a invertir 35,2 millóns de euros para o material fungible que necesitan para os próximos 4 anos. Por tanto, é evidente que disminuímos as estancias medias, pero investimos moitísimo en disminuir as estancias medias, porque melloramos a calidade do paciente con este tipo de intervencións laparoscópicas de última xeración. Por tanto, autorizamos un acordo marco para un único lote durante 4 anos para o suministro dos 7 robots Da Vinci por un importe de 35,2 millóns de euros.